Alí atopamos a Polemón reencarnado no corpo de Hípaso de Metaponto, un destacado discípulo de Pitágoras, o mítico sabio que fundou naquela cidade unha seita dedicada ao estudo das matemáticas. Os pitagóricos non se tomaban as matemáticas en broma, como moitos de vós. Daquela podías perder a cabeza por contradicir os dogmas establecidos. Pitágoras! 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 Cala, cala, Hípaso, non berres. Teño unha resaca do copón. Maldito viño calabrés. Que pasou, entón? Pasou? Onte descubrín unha cousa abraiante. Que descubriches? Que o cadrado da hipotenusa é igual á suma do cadrado dos catetos. Ostras! Que xenio! Como lle vas a chamar ao teu teorema? Aínda non o teño pensado, algo coma o teorema meu. Ah, teorema meu. Non. Teu non, meu. Claro, claro, teorema teu. Teu non, teu pode ser calquera. Teu, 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 meu, de Pitágoras. Ah, claro. Teorema de Pitágoras. Sí, soa ben, moi comercial. Pensa en que ti estiveches todo o día nese paraíso de calor, orde e silencio. Pensa en que ti foches quen creou o paraíso. Ai, regra número 8. Procura verte feliz. Por fin, unha regra que me recomenda a felicidade. Regálalle un gran sorriso e mostra sinceridade no teu desexo de compracer. Lembra que a túa felicidade é a recompensa polo seu esforzo diario. Ah, xa me parecía. A miña felicidade é a súa recompensa. Por suposto, ti non ías ser feliz así, polas boas, para ti. Unha muller só pode ser feliz se fai o home feliz. Alguén como a min, sen home á beira, non será feliz na vida. Es feliz? Ás veces, como todo o mundo. Aquí, agora, cando teño a sensación de que é importante algo do que fago, do que digo, de que na escola se aprende e de que haberá un futuro mellor. Cousas miñas. E non botas de menos alguén que che faga compañía? Sí, claro, ás veces. E ti? Ás veces, sí. Seguro que a súa esposa pensa nel, ignorando o que aconteceu. Quizais ela reciba algunha carta mañá ou de aquí a unha semana. É posible que dentro dun mes reciba algunha misiva extraviada. Ha de lela e pareceralle que el lle está a falar. Escribirei á túa muller, quérolle escribir, ten que sabelo por min, non quero que sufra, axudareina e axudarei tamén os teus pais, prométocho, camarada. Loitarei contra todo isto que nos destrozou ás dous. A ti, quitándoche a vida, e a min, a vida tamén. Prométocho, camarada, isto non debe acontecer endexamais. Vivimos nas trincheiras, loitamos, tentamos ir vivos e ás veces mátanos, é todo. Moitos cren que é digno e fermoso morrer pola patria. Moitos crimos niso, pero o primeiro bombardeo abriunos os ollos. É sucio e doloroso morrer pola patria. O mellor modo de servila é seguir con vida. Hai millóns de homes morrendo polo seu país. A quen beneficia? Os que mandan din saír a morrer, pero é moito máis doado dicilo ca facelo.